O Concello de Cambados comezou as obras de reforma da súa biblioteca municipal. Os traballos están enfocados na renovación da cuberta e na eliminación dos pequenos defectos que se atopan no interior da instalación. A verdade é que a cuberta vaise sustituir con material de cubrición completo e vaise sustituir tamén algunhas pezas de estructura que estaban deterioradas polas humidades, vanse cambiar algunhas vigas e algunhas viguetas, e despois tamén se fan algunhas obras menores que van encamiñadas no mesmo sentido, non? En eliminar humidades que existían no edificio, como en algunhas xuntas, no entorno da chimenea, a caixa do ascensor, e finalmente no interior pintarase e sustituiránse os falsos teitos que estaban danados tamén polas humidades. A reforma está financiada polo Plan Concellos da Deputación de Pontevedra cun orzamento de 54.000 euros. A obra adxudicouse por 46.000. A diferenza será investida en máis reformas dentro do edificio. Humidades casi todo tamén, sustituir unhas planchas de tarima que estiveron deterioradas polas goteiras, reparacións nos entronques, porque este edificio é un edificio antigo, que é a casa principal, pero despois hai algúns anexos, como podes ver, como onde está aí a ludoteca, e en eses entronques, en esas unidades, en esas unións, producen algunhas filtracións de humidade, que tamén aproveitando que que temos ese remanente e que está a empresa aquí, trataremos de reinvertir nesas melloras. As reformas non impiden o bo funcionamento da biblioteca. Realmente solamente estuvo pechado onte porque foi o día en que se instalaron as andamiaxes e demais, pero bueno, a ver, estivamos habilitando máis espacios, habilitamos ahora este espacio novo de aquí tamén, non? Para intentar pois que perturbe menos posible o funcionamento normal e que os usuarios podan gozar igual da biblioteca con todos os seus servizos. O prazo de execución da obra é de 3 meses, pero dende o Concello agardan que poida rematarse antes.